En plena concentración, o voceiro de Adega, Fins Eirexas, calificaba de irresponsable as actividades cinexéticas legalizadas nestes días en torno ao raposo, con varias autorizacións pro mesmo terreo nos mesmos días. Que se está a batir toda a comarca, cando ademais nos acabamos de enterar hoxe mismo que mañán volve a haber batidas autorizadas por medio ambiente de tanto de raposo como de xabarín, cando hoxe se está facendo unha cacería por toda a comarca, non? Algo absolutamente irresponsable. Eirexas tamén apuntou que pese á postura encontrada cos cazadores, fora unha xornada tranquila e sen incidentes. Non tivemos ningún problema, pola nosa parte, hai que esperar que chegue o resto da xente, pero foi tranquilo, totalmente tranquilo. Andíamos detrás dunha cuadrilla de cazadores que intentaba despistarnos e nada máis, o sea, así foi a mañán hasta que viñamos hasta aquí. En total deronse cita en Rodeiro arredor de 20 colectivos ecoloxistas con algo máis dun 100 de persoas.